Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana coñeceremos a Salnesiña, a mascota que naceu para fomentar o uso do galego entre a rapazada da comarca do Salnés. Tamén conversaremos con Joel Padín, un cantante pandereteiro vilagarcián que leva a música galega no seu corazón dende ben pequeno. E ademais afondaremos nas propostas enoturísticas que como cada ano nos ofrece a Adega Martín Kodax. Ademais, esta semana o programa ben cargado de festas. Estaremos na Festa da Xouba de Rianxo, na Feira Celta do Porto do Son, no Carneiro Espeto de Moraña ou na Festa dos Muiños de Meaño. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. E comezamos este Verán Verán viaxando no tempo. O Porto do Son volveu converterse un ano máis nun auténtico poboado castrexo coa súa Feira Celta. Máis dun 100 de postos neste mercado e tamén moitísimas actividades de animación polas rúas deste municipio. Que tal, Dani? Que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos, en Porto do Son, na Feira Celta. Xa vedes que ambientazo temos hoxe aquí. Acompañadesme a ver se falamos con asistentes e artesanos que nos contan desta feira tan maravillosa. Vamos! Xa vos vexo que vinder superindumentados, ¿eh? Claro, sí, sí, porque un día de fiesta pues hay que aprovechar, sí. Que eso, desde aquí da zona? Sí, bueno, de Santiago, pero sí, tenemos familia de aquí, sí. Entonces xa conocía desa feira? Sí, de toda la vida, sí, sí. Son os disfraces que me fixo a miña nai, o sea, porque somos primas, entonces fixonos a toda a miña nai. Ah, son feitos a man todos? Sí. E de que se supón que vades hoxe? De celtas, de castrexas. Que eso, desde aquí? De Noia. De Noia? Sí, do pueblo do lado. Pero bueno, conocía desa feira de sobra. Sí, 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 o sea, viñamos a propósito a ver puestos e tal, a ver que había este ano. Si me tes que recomendar algo que hoxe non me podo perder aquí na Feira Celta? Errantes de Troula, ás 10:30, un pasacalles. Un pasacalles. Con orcos, pola noite. Bueno, cualquier espectáculo así que hacen malabares con fuego, luego todos los puestitos de, bueno, de tienditas, de joyas también son muy bonitos, además son artesanales y luego los puestos de comida pues también hay muchísima variedad, entonces todo merece la pena. Eu estaba vendo isto que tes por aquí, estas pezas, ¿esto que son? ¿Navallas, cuchillos? Son reproducciones arqueológicas de cuchillos de piedra, tanto en hueso, como en cuerno, como en madera. Esto es sílex, tiene un filo natural que sale al golpear y sacar una lasca de la misma piedra de sílex. Dándole un poquito al cuero para hacer una especie de bolsos para llevar productos como frutos secos. Entonces lo que hacemos es coger y aprovechar todo lo que tengamos del cuero, tanto para hacer bolsos o para hacer cubiertos para cuchillos. Repostería artesanal. Tenemos las galletas que son receta nuestra, es una receta entre catalana y estadounidense, es una galleta con tipo bizcochito y crujiente por fuera. También puedes encontrar repostería tradicional de otros países, pero dándole un toque nuestro. En nuestro puesto podéis ver pues, un montón de espadas, dagas, katanas, bueno, y algunos complementos de cuero para acompañar precisamente a toda esa colección de trajes que más fabricamos nosotros mismos. Ah, ¿os trajes fabricados los vos? Sí, sí, llevamos 30 años ya fabricando trajes medievales para toda España y toda Europa. Es una feria consagrada y con un bagaje y con una atención de la comarca en general, ¿no? Entonces viene gente de alrededores
y el público que está aquí en Puerto son de vacaciones, los propios agentes locales, todo el mundo nos acoge con mucha energía. Sí. ¿Qué me puedes ofrecer? Pues mira, te puedo ofrecer una pócima, un ungüento, un remedio para las hemorroides, lo que tú quieras, tengo lo mejor del reino. Para las hemorroides estaría bien, a verdad, ¿eh? Pues tengo el Hemorriator, que es muy bueno. El silvestre no vale para nada, pero para la hemorroide va muy bien. Quería hablar con usted, si se puede. ¿De qué clan eres tú? ¿De qué clan yo...? ¿De esa ropa? ¿Dónde? ¿Qué clan es tuyo? Nos faltan Buah, cabras, ¿qué problema? Cabras. No habrás robado tu cabra, ¿no? No, para nada. Pues antes los clanes por una cabra había sangre. ¿Por una cabra? No puedes llegar a robar la comida de mis hijos, entonces cabeza afuera. No, yo la cabeza la necesito, de verdad. Si podemos conservarla hoy... Bueno, sí, porque tendrás que trabajar, me imagino. Me imagino que sí, un poco. Lo vamos a respetar por eso. ¿Qué tal entonces? ¿Cómo va el día hoy? Muy bien, buenas tardes. Bien, acabamos de empezar la tarde con un combate que hemos hecho ahora. Anda, qué bueno. Bueno, ya tenemos ¿Ah, sí? el traje, pero Sí. algo más faltará, ¿no? Creo yo. Vamos a por una espada celta, por Venga, supuesto. venga, vamos. Uf. Espada celta. Vamos a poner... Uf. Qué peligro. Bueno, ¿crees que ya estamos completos? No, vamos a poner un casco que aunque no sea muy celta, pero creo que nos va a Que ir vaya a al acompañar, equipo. para ir Claro, protegido. Claro que sí, vamos a por ello. Venga. Ahora sí que ya te puedes ir a la batalla. De repente siento cambios na miña personalidade. Gracias, amable tendeiro. De nada, al ataque. Bueno, pues nada, aquí continuamos no verán, imos agora mergullarnos como todos os anos na oferta enoturística da Adega Martín Codas, a ver que propostas teñen preparadas para este ano. Para iso recibimos aquí no programa a Alejandra Rey, responsable de enoturismo da Adega Martín Codas. Moi boas, Alejandra, benvida. Bueno, pois xa decía eu, como sempre, moitas propostas na Adega Martín Codas. De contado, se te parece, imos facer un repaso por toda esa programación que xa tedes en marcha dende hai xa unhas cantas semanas na Adega Martín Codas. Toda esa oferta onde se mestura o viño, a gastronomía, a cultura, que supón para a Adega Martín Codas? Bueno, desde la bodega somos totalmente conscientes que está en auge el enoturismo. Ya no es solo una experiencia que busca la gente entendida en vino, sino que es una parte de ocio más para incluso toda la familia, y que nosotros somos esa puesta en escena, esa imagen que la gente busca detrás de una marca. Cada vez tenemos más experiencias, tenemos un buen equipo detrás, y esas experiencias van desde la más sencilla, que son las visitas que están en nuestra web, visitas que van con tiempos limitados, con más opciones de vinos, con complicaciones de maridajes, y van desde la visita a Orixe, con 2 vinos y maridajes de quesos de la DO. En esa visita, que tenemos 2 visitas al día, una por la mañana y otra por la tarde. Esas visitas son para la familia, es decir, es la única visita en la bodega en la que se permiten niños, porque precisamente como el enoturismo está de moda y está en auge, sí que tenemos muchas familias jóvenes que vienen con niños a la bodega, y tenemos que tener una oferta para ese público. Tenemos Ondas do Mar, que ya son 3 vinos y un maridaje a base de conservas. Siempre tiramos para nuestros maridajes de productos de cercanía, o sea, quesos de denominación de origen y productos con las conserveras que están cerca y kilómetro cero. Y a partir de ahí, esas visitas, digamos, son las más conocidas, la estándar. En verano aumentamos la oferta y tenemos 3 visitas por la mañana y 2 por la tarde. O sea que lo que es junio, julio y agosto, tenemos 5 visitas al día. Esas visitas son más especiales conforme va subiendo un poco de categoría, de nivel. Los viernes por la tarde tenemos una visita en la que se visita la bodega experimental.
ya eso es para un público más conocedor de los vinos o más especializados. Se visita la bodega experimental, se catan unos vinos más desconocidos, unos vinos de ediciones limitadas y se propicia un poco la explicación de lo que es el trabajo de enología, que eso ya, por ejemplo, tendría que ser para un público que va buscando eso. A partir de ahí nos podemos complicar todo lo que queramos con ya no solo visitas, sino lo que nosotros llamamos experiencias. Tenemos visitas que se complementan con un paseo en barco por la ría, visitas que se complementan con una conservera, visitas que además de venir a nuestra bodega y catar vinos, tienes la opción de ir a mariscar. Bueno, pues tenemos un amplio abanico para intentar captar todos los gustos, todas las opciones, todos los presupuestos y todos los tiempos dedicados, lo que es a un complemento como es la visita, claro, a una bodega. Propostas para todos los gustos, pero o que sí que é certo que nos últimos anos sí que cada vez foise mellorando e reforzando, non, esta proposta e esta aposta polo enoturismo dende a adega Martín Codas. Nos últimos anos, bueno, é palpable, non, ese pulo que está recibindo todo este tipo de propostas, ese interese tamén por parte do público para participar e descubrir aquelas persoas que non coñezan o mundo do viño, pois iniciarse, mergullarse un pouquiño, non, neste sector, non? Sí, efectivamente. El enoturismo está de moda, ya lleva unos años en auge, pero nosotros quizás jugamos con un poco de ventaja, porque Bodegas Martín Codas el año pasado cumplió 40 años. Sí. Es una cooperativa y está muy pendiente del entorno. Llevamos muchos años cuidando el enoturismo, llevamos muchos años cuidando ese posicionamiento y esa imagen de marca, y somos conscientes que esa imagen de marca es importante para el recuerdo que la gente tiene de esa copa de vino que se bebe con sus amigos en el restaurante o esa botella que compra en el supermercado. Nosotros es una experiencia, ya es algo más que una copa de vino o una botella que compra, sino que es una experiencia. Tenemos también gente que viene sin conocernos, pero nosotros tenemos la obligación de reforzar eso. Tenemos un muy buen equipo dedicado a esa atención, a ese cuidado a los visitantes, y lo que intentamos, y yo creo que cada vez vamos consiguiendo, es que cada visitante se vaya con una experiencia cuidada. Es lo que intentamos, y convertir a cada visitante en un embajador de nuestra marca. Lo vemos, la gente quiere repetir y siempre nos dice: voy a volver con estos amigos que vienen dentro de una semana, o voy a volver con mis padres. Y entonces también es un trabajo muy reconfortante, porque entendemos que la gente viene a disfrutar. En el mes de febrero, cuando abrimos, digamos, la agenda para las reservas, es que la gente ya reserva para sus vacaciones, claro, en el mes de agosto, en el mes de julio. O sea que tenemos una gran responsabilidad, que es cuidar con esmero esa visita, ese viaje, que la gente viene a vernos desde a nivel nacional y tamén cada vez tamén muchos extranjeros. Mira, xa estabas dicíndote agora, non, que quen proba adoita repetir dun ano para outro, incluso seguramente dentro da mesma tempada aposte por gozar de varias destas propostas, sí. Pero para aqueles que aínda non fosen a unha destas iniciativas enoturísticas da adega Martín Codas, así digamos como en titulares, como describirías esta proposta, esta aposta que se está a facer polo enoturismo dende a adega Martín Codas, para aquelas persoas que nunca participaron nestas citas e que digan: se cadra, isto non é para min, porque, bueno, a min gustame o viño, pero seguramente isto non é para min. Bueno, repito, o sea, es una visita que se completa como una experiencia, o sea, transmitimos desde la bodega ese cuidado por la viña, esa tradición que siempre hubo a nuestros alrededores, familiares, por tener tierra dedicada al cultivo de la vid. El tema de la vendimia es una tradición, entonces transmitir todos esos valores, lo que es el terruño, lo que es nuestra gastronomía, siempre muy relacionada, por supuesto, con el vino, y muy cuidada desde el punto de vista de la bodega, con esas experiencias y actividades que ponemos en valor y ponemos en oferta al público, siempre el vino unido a la gastronomía y, por supuesto, a nuestra cultura. De hecho, muchas de nuestras experiencias más cuidadas en cuanto a tiempo y eventos es As Tardes do Atlántico, que es gastronomía, vino, terruño, sí, clima, cultura, y Os Xoves de Codas, que ya tiramos a más fiesta y música.
Pois mira, se te parece, mergullámonos precisamente nesas dúas propostas que se están a desenvolver nestes mesmos momentos na adega Martín Codas, eses xoves de Codas. Podemos comezar por aí, unha proposta que leva xa 13 edicións con esta que está en marcha e mantendo, non Alejandra, digamos, a esencia coa que naceron os xoves de Codas, non? Sí, intentamos trasladar ese plus de gastronomía, cultura, terruño, y la idea es un artista a nivel nacional y un artista gallego que los juntamos unos días antes, dependiendo de la agenda de cada uno de los grupos, los juntamos unos días antes en una estancia, en un pazo que tenemos propiedad de la bodega, y de esa estancia surge la magia y surge una actuación única, que es que cada uno aporta lo suyo y ensayan un concierto, y el resultado es os xoves de Codas. Y la gente, la verdad, en cuanto se ponen a la venta, que se ponen todos los conciertos a la vez, en una hora, hora y media, como mucho 2 horas, se agotan las entradas para todo el verano. Y luego empezamos a recibir nosotros llamadas en la bodega de gente que se tuvo que quedar fuera porque no pudo conseguir la entrada, pero... Bueno, concertos únicos, xa decías ti, que ademais teñen fins solidarios, non? Que eso tamén é moi importante, suliñalo, moi importante, non? E se vai destinando, non, cada ano a diferentes causas, non? Cada día de los xoves, ¿no? Se destina cada día, a diferentes exacto, causas. Siempre mis compañeras de comunicación hacen una selección con las propuestas que tenemos de distintas ONGs. Cada una tiene que presentar su proyecto y hay una selección de esas ONGs, todos unos proyectos maravillosos, y cada xoves, la recaudación íntegra de cada uno de los xoves va destinada a una ONG. Al final de temporada se hace una entrega oficial, se juntan a las distintas agrupaciones y ONGs para hacer, digamos, visible esa entrega, ese cheque a cada una de las ONGs. Bueno, pois xa sabes, Alejandra, que nós todos os anos aquí no programa non nos queremos perder ese xoves de Codas, é unha cita ademais ineludible aquí no Verán, así que nós tamén participamos nun deses xoves, dos 5 xoves de Codas que hai programados para este verán. Nos achegámonos ata a segunda das xornadas, un ambiente excepcional, un solpor, como sempre, maravilloso nesa fermosa terraza de Martín Codas, e a música fusionada, esa mestura única, como comentaba a nosa convidada, ese concerto único, neste caso con Los Estanques, El Canijo de Jerez e Pablo Lesuit. Vémolo na seguinte reportaxe. Que tal, Dani? Que tal, amigos de Verán? Hoxe sentindo moito, tendenme que envidiar. Xa vedes onde estou, un enclave maravilloso, idílico. En donde estamos? Na terraza de Martín Codas. En Martín Codas, como todos os anos, sigue apostando por este formato, os xoves de Codas. E aquí non só hai música, hai cultura, por suposto, viño, e como non, moita solidaridade. Supieron que tenía hasta que me dijeron lo que me pasaba es que echaba de menos reírme al amanecer. Estaba muy triste y no sé por qué, con lo bonita que es la primavera. É unha maravilla, nos vimos frecuentemente a isto, unha porta aberta á liberdade, á vida, á sociedade. Hai un mogollón de xente sempre, e isto nos dá alas. Pareceme un planazo para unha tarde de verán, animo a todo o mundo a que veña. Que é o que máis te chamou a atención, o sea, así un pouquiño de evento? Quizá a música, un pouco... Pistas, a música, todo. Me promete un 10. A ver que tal ao final da noite, pero en principio un 10. No me quieres, no me amas, niña mala. Primeira vez, ademais, está sendo espectacular aquí. Fantástico, moi bonito todo, sí. Que é a primeira vez? É a primeira vez aquí, sí. Unha pasada, eu é a primeira vez que veño en moitos anos, pero este é unha locura, moi ben. A combinación foi perfecta, Perfecta, aparte, boa xente toda, todos de Martín Codas, estupendo. Mellor combinación non se me ocurre. Que é a primeira vez ou eres repetidora? No, eu xa son repetidora. De
13ª edición. Sí, a verdade é que estamos moi contentos pola acollida que ten cada ano e unha responsabilidade tamén pois seguir cada ano conseguindo que tanta xente este interesada en vir e que todos os anos pois conseguir pois un cartel que este ao nivel que se espera, claro. Bueno, por aí me dixeron que non, aquí non só é música, tamén hai a parte solidaria, verdad, do evento? Sí, todos cada un dos concertos, toda a recaudación que se fa das entradas vai destinada pois a unha ONG diferente. Por exemplo, neste caso, este é o segundo concerto e vai para Dano Cerebral Galicia. Con que 3 palabras me definirías os xoves Kodak? Música nova, verán, pasar un bo rato. Exclusivo, distinto, diferente. Solpor, espectáculo e felicidade. Cada mañana mi corazón la llama. La luna nos guía de madrugada. Bueno, pues ahí estaban ese xoves de Codas, efectivamente, Alejandro, que decíamos, non? Esa fusión e ese ambiente máxico, podemos único, dicir, que se crea na terraza, non? Sí. E temos por diante aínda no mes de agosto, aínda que xa nos comentabas que as entradas están esgotadas, pero bueno, imos poñerlle un poquinho os dentes longos a quen quedou sen entradas, porque temos dúas citas aínda no mes de agosto. Estaremos pendentes, por suposto, aquí no Verán con Xavier Díaz e Pasión Vega por un lado, fusionando o seu talento, e o ciclo vai rematar este ano con Ana Moura. Non sei, bueno, un poquinho que agardades destas visitas. Supoño que a maxia seguirá en marcha ata que rematen este xoves de Kodax, non? Sí, evidentemente nosotros tenemos mucho éxito con estas sesiones y nos sabe mal que mucha gente se quede fuera, pero es que la terraza tiene una capacidad, tenemos que seguir esas normas y lo importante es que la gente que pueda, que disfrute y que se lo cuente a quien se haya quedado fuera para que el año que viene lo intente y tenemos otras opciones, muchas opciones y quizás eso es un problema, que se quedan enseguida sin entradas los conciertos. Es algo que modificamos este año en As Tardes do Atlántico, que cada semana tenemos un cocinero en nuestra terraza. Son cocineros de distintas partes de Galicia, intentando un poco tocar todos los palos, estrellas Michelin, tuvimos al que ganó el premio al mejor cocinero de Galicia, que es un cocinero de 28 años. O sea, intentamos un poco esa diversidad, que sea el fiel reflejo del panorama gastronómico actual en Galicia. Cada cocinero nos presenta 3 elaboraciones, nosotros los maridamos con nuestras elaboraciones singulares y hay un éxito de público total. Eso lo sacamos todos los jueves, salen a la venta las entradas para el cocinero del siguiente miércoles. Se agotan a los 3 minutos, pero es que tampoco podemos no se puede hacer nada. Hay, ¿no? Sí que queremos que siga siendo un evento exclusivo en cuanto a aforo. Bueno, pois xa me adiantaches o traballo, porque precisamente ia che preguntar por estas Tardes do Atlántico, outra iniciativa que tamén temos en marcha, e xa comentabas ti, non? Esa fusión entre gastronomía, non só galega, sino que tamén con toques, digamos, de outras partes do mundo. Sí, pero siempre, o sea, distintos cocineros, con cada uno con su evolución y su currículum, pero desde luego con una fuerte personalidad gallega, muy vinculados al territorio y muy cercanos lo que es a nuestro producto, eso siempre. Claro, o viño siempre está moi presente, é un, digamos, ingrediente que complementa as súas propostas, ou as propostas complementan o viño, podemos dicilo. Bueno, le damos total libertad al cocinero para que esas elaboraciones sean representativas de su saber hacer en la cocina, y nosotros los armonizamos con nuestros vinos y intentamos un poco dar a ese público la imagen y el conocimiento de esos vinos más desconocidos, no el buque insignia que es el Albariño Martín Codas. Supoño que para os cociñeros é tamén moi especial ter que, digamos, deseñar unha creación tamén xogando co viño, non? Xogando cos distintos viños, como nos comentabas ti de Martín Codas, que ten que ser especial este momento para eles a hora de darlle forma, non, a súa proposta, non? Bueno, la verdad es que hay una implicación fuerte por parte de los cocineros porque los sacamos de su casa y tienen que venir a estas elaboraciones, presentarlas en nuestra terraza, o sea que ellos no tienen la comodidad de su cocina, sino que vienen
con toda su intendencia y todo lo que necesitan para hacer esas elaboraciones en nuestra terraza. Entonces eso es quizás uno de los motivos por el que nosotros tampoco podemos aumentar el aforo de esas tardes do Atlántico. O sea, nos limitamos a 50 plazas e esas son as que salen a la venta. Que non está nada mal porque, se non recordo mal, son 8 sesións ao longo do mes de xullo, arrancaron en xullo, van continuar ata o 19 de agosto, ainda temos oportunidade de estar aí atentos á página web para intentar facernos con algunha desas entradas, non? E non continuamos el resto del mes de agosto porque con esta climatología el año pasado tuvimos que adelantar vendimia y este año ya nos adelantamos nosotros a ese adelanto y entonces lo limitamos a mediados de agosto. Bueno, ademais nesta proposta tamén ten un peso moi importante, moi destacado, digamos, os produtos de proximidade, apostando polo produto local, tamén un xeito, non, de reivindicar a calidade do que se fai aquí en Galicia, non? Sí, por supuesto. Somos conscientes de lo que representa Martín Codas, somos conscientes que es un punto de visita importante en el recorrido que pueden hacer los turistas a nivel nacional también, y siempre cuidamos mucho los productos que damos en nuestra bodega, tanto de maridaje como de tapa, y cuidamos mucho la presentación y la puesta en escena de tanto de las catas como de cualquier evento como as tardes o los xoves de Codas. O sea, tenemos en los xoves de Codas, por supuesto que tenemos nuestra terraza abierta con la barra y nuestros vinos a disposición de quien los quiera pedir, pero también tenemos unas tapas acompañando esos vinos y cuidamos que esas tapas sean de productos de proximidade. Bueno, pois se te parece facemos a nosa última parada neste percorrido polas propostas enoturísticas de Martín Codas en Perredondo, que é a vosa parcela experimental, pero bueno, supoño que haberá xente que ainda non coñece, non, este proxecto. Contanos que é Perredondo. Pues Perredondo es un viñedo de investigación, ya tiene un largo recorrido. En su día este viñedo de investigación colaborando con universidades, y entonces se puso en marcha distintos sistemas de conducción, cómo puede resistir la uva a la climatología, o sea, cosas interesantes si te las explican bien. Claro. Ese viñedo lleva muchos años, es un viñedo espectacular, está cerca de la bodega y quizás es un poco el complemento a lo que nosotros, esa variedad, ese abanico de posibilidades de visita, sí que vimos que necesitaba ese complemento perfecto que sería un viñedo. No está en la bodega, pero está cerquita. Es muy fácil de llegar y pusimos un club, una caseta, no sabemos todavía cómo llamarlo porque estamos empezando con el rodaje de esas visitas. Se inauguró el año pasado con motivo de la vendimia y un éxito brutal porque es un sitio espectacular para la visita. Y cuando te explican las cosas viéndolas, es que no hace falta más. Es un recorrido espectacular con unas pinceladas de técnicas, pero muy didácticas y muy fáciles. Haces un recorrido y luego, por supuesto, se remata con una cata de los vinos del viñedo, que son Martín Codas, El Espumoso y Lías. Esos vinos que recorriste los viñedos, los degustas en esa caseta que tenemos en lo alto con unas vistas espectaculares. Es una visita especial. Como es una visita especial necesitas más tiempo, la tenemos los sábados por la mañana y tamén lo tenemos para grupos reducidos. E hache dicir que Perredondo, bueno, comezou a funcionar como parcela experimental, teño aquí o dato no 2002, pero non foi ata iso, ata, como comentabas ti, o ano pasado, cando comenzaron esas visitas, primeiro unhas primeiras visitas, digamos, en outono, xusto despois da vendima, non? E logo agora, xa no 2026, a partir da primavera, retomáronse e un poquinho bueno, tedes moitos tipos de visitas, pero aquí un poquinho ir, como decías ti, á terra, non? Explicar o proceso do viño, o ciclo do viño, e para que a xente poida entender un poquinho de onde sai, non, as botellas que despois consumimos na hostelería ou na casa ou onde sexa, pois coñecer un poquinho en detalle, non, como funciona todo o mundo do viño, empezando pola terra, claro, non? Si en la bodega quizás es más ocio, una visita más didáctica, explicando con detalle lo que es la cooperativa, lo que es y quién fue Martín Codas. Tenemos un vino que es organista,
Sistrum, que es el instrumento medieval, tenemos un vino que es Vindel, que es el pergamino con la música y las cantigas. Quiero decir, eso es lo que es Martín Codas. Y Perredondo es un viñedo de investigación con una parte más técnica, donde quizás la sostenibilidad que está ahora tan de moda, pues explicamos todo lo que podemos hacer ahí, distintas variedades de uva, cómo esas uvas resisten al cambio climático. O sea, los temas que nos preocupan hoy en día están volcados un poco en esa visita, pero desde un punto de vista muy didáctico. No es para expertos, es para un poquito más. O sea, tenemos unas visitas que te inician en el mundo del vino y esta es un poquito más. Ahora, puede ser perfectamente que vayas por primera vez a una bodega y que sea la visita a Perredondo. Sí. Aparte, se decías ti, ese espazo que ainda non sabedes moi ben como denominarlo, pero sí que é certo que é un espazo moi acolledor onde logo se fan esas catas de viños e que tamén é unha proposta completa. Nos decías que as organizades os sábados pola mañá, neste caso, supoño que tamén se poden facer as reservas a través da página web, ¿no? Tenemos una página web muy fácil donde están todo el abanico de nuestras visitas, Orixe, Ondas do Mar, Creaciones Singulares, As Tardes, Os Xoves, Perredondo, y tenemos una visita nueva que es Mar de Fondo. Esa sí que ya es una visita muy exclusiva porque tenemos a un sumiller dedicado única y exclusivamente a ese grupo que aparece por la puerta, grupo o dos personas. Entonces sí que es toda la gama de nuestros vinos y durante 3 horas visitando nuestra bodega, una cata exclusiva para ese grupo o esas personas y toda la gama de nuestros vinos, con maridajes, por supuesto. Bueno, pois ampla e variada esta proposta enoturística que nos chega dende a adega Martín Codas. Alejandra, foi un placer pois afondar contigo en todas estas propostas dunha adega, dunha cooperativa de Martín Codas que é moito máis que unha cooperativa vitivinícola. Xa estamos a ver nestes minutos aquí no Verán Verán con todas estas propostas que estades a organizar alrededor do mundo do viño. Rematamos a entrevista. Moitísimas grazas pola túa visita. A vosotros por invitarnos. Rematamos como sempre, como manda a tradición neste programa, brindando, como non, con Martín Codas. Moi ben. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí seguimos no Verán Verán, imos agora ata a festa da Xouba de Rianxo, un evento gastronómico que busca poñer en valor un dos produtos estrela deste municipio. Ademais dun rico menú, a proposta completouse con outras moitas actividades paralelas. Para ser feliz, para bailar, para pasarla bien, mi fecha en el calendario. Vexo esta muller cunha cara de felicidade que non é normal. Hombre, normal, con esto. ¿Qué estamos comiendo entonces? ¿Qué estamos...? Xoubas. Xoubas, sí, pero ¿qué? ¿Empanada? ¿Qué? Empanada de xoubas, xoubas fritas, xoubas en escabeche y xoubas guisadas. Buenísimas. Las xoubiñas, la empanada. ¿Probaron empanada tamén? Espectacular. Espectacular. Outro ano máis aquí ca familia, tomando aí a exaltación da xouba aquí en Rianxo, é moi ben. Que platos probastes hoxe? Bueno, probamos un pouco de todo, ¿no? Pero bueno, como sempre cada ano supéranse. A xoubiña está espectacular polo que me di todo. Nótase de que fresca da ría que de por aquí. Síguelo bailando, síguelo gozando, síguelo bailando, síguelo, síguelo. Bailalo de frente. No somos de aquí, Vos de Rianxo. Sí, ahora sí. Ahora sí, entonces. Mudámonos para aquí, claro. Sí. Pola xoubiña, ou non? Evidentemente, además por un mejillón. Da Costa da Morte. É que viña a propósito pola xoubiña. Totalmente. Que é a primeira vez que ves? A festa da xouba, si, a Rianxo no. De feito, non sabíamos que existía esta festa, verdad? Vimos desde Corrubedo onte, vimos que había esta festa e viñamos. Vexo aquí disfrutando da empanada como un caballero. Eu son empanadeiro, non son panadeiro, pero a min a empanada
remexía con farabullo a mí, vale. Sí, albariño, ribeiro y todo lo que nos ponga por delante, está todo buenísimo. Todo exquisito, ¿verdad? Todo buenísimo. Venimos de la zona de Santiago, por ahí Cacheiras. Y muy bien, muy bien. Llegó la rumba, llegó el sabor. Llegó papá, te lo digo yo. Vamos a ver si falamos aquí con Chus. ¿Qué tal, Chus? Hola, aquí estamos traballando como todos os anos. Non chiquito de ser presidente da Asociación de Veciños, non chiquito traballo. No, hai tempo a todo, hai que combinalo, claro. Mira, contanos aí, cantos kilos de xouviña temos este ano? Pois, así para freír desta, como uns 200 kilos, máis ou menos. Pero, bueno, temos máis, temos outros para guisada, tamén temos outros en escabeche e empanada de millo. Empanada de millo tamén? Empanada de millo de xouviñas de Rianxo. Entonces, hoxe hai varias formas de degustar aquí a xouviña. Claro, saltación da xouva fixamos varias formas. E a xouva que quede dito, toda de Rianxo, non? Por suposto, daqui, da Punta do Muelle. Bailalo de frente, bailalo de lado, que con este swing tú me tienes enamorado. Canta xente terás hoxe por aquí? A ver, temos sitio para 300 personas e pódense dar ao mellor como 600 racións, non sabemos máis ou menos. 600 racións, mira, vou marchar que me están poñendo moi mala cara, eh? Onde nos chega a cola. Entonces, dime a verdad, pa o ano seguro que queda apuntado na agenda a festa da xouva. Totalmente. Ademais, sabendo que hai un montón de actividades previas, vir con máis tempo, máis días. Xa comín unha tenda de xouva, de empanada de xouva, pero non me chegou a nada. Ahora vine a buscar outra opción. Estas xouviñas fritas De onde veñen? de Vila García, pero era a primeira vez que vimos aquí. Tiña moitas ganas e boísimo todo, de aí ao lado estamos. Entonces, máis que contenta ca festa da xouva. Contentísima, repetirei seguro. Sí, non é a primeira vez. Xa levamos varios anos vimos. Que tal está a xouva? Moi boa, moi rica. A xouva de Rianxo é a mellor do mundo. E dunha festa gastronómica a outra, agora estamos no Carneiro Espeto de Moraña. O municipio gozou un ano máis o seu prato máis internacional. A Carballeira de Santa Lucía foi escenario deste multitudinario evento declarado de interese turístico de Galicia. Os mestres asadores traballaron arreo para preparar os máis de 200 carneiros. O truco está en asalos lentamente durante máis de 3 horas, o estilo pampeiro. Segundo nos contaron, o segredo está no mimo que lle poñen, pero tamén na leña de carballo que empregan e no adubo coa súa célebre e segreda salsa, o agilis mógilis. Máis de 3.000 comensais deronse cita no día grande deste evento, onde tampouco faltou o boviño ou a empanada. Ademais da parte gastronómica, a programación do Carneiro contou cunha potente axenda con distintas propostas para toda a familia. Pois este ano foi unha locura, A máis, acabouse o plazo de inscripción en 4 días, como moito. Temos 160 para as mesas do Concello, para 160, e hasta 200 son para particulares, que os collen os van comer ás casas. 200 carneiros? E algún máis que sempre poñemos de reserva, por se hai algún tipo de si rompe ou si cae ou calquer cousa. Xa levamos prácticamente todo o mes, o que é a matanza e todo eso que veñen do matadeiro, entre o viernes e o sábado. O día de onte todo foi en plan enganchar, e hoxe, ás 6 da mañán, xa aquí, ao calor das brasas. Vexo este home armado. Esto estamos con ferramenta propia. Este home, a verdade, me pinta de forense xa, No, o home está preparado porque xa non é a primeira vez. No. Viñemos o ano pasado sin nada, non se daba... Vimos perdidos para poderlo cortar. Este ano viñeron preparadísimos. Este ano, medio preparados, sí. Bueno, vimos de aquí de Vila García Arousa. Que o primeiro ano que estades no Carneiro Espeto? Sí, oíamos falar moito del e dixo, pois este ano aguántame no cubata e aí nos vamos. E vamos a coller forzas para a festa da agua que xa temos aí a volta da esquina en Vila García. Ahora carai, unha festaza. Estades esperando para recoller agora o Carneiro? Sí, estamos esperando para recoller o Carneiro. Unha festa que levamos de ano en ano un pouco sin tradición, a verdad. Encántanos. Cantos anos levades vindo? Home, este xa é o quinto, non, cuarto. 4 anos, sí, xusto. Porque de onde vindes vos? Nos de Sanxenxo, o que organiza é de Arcade, e xuntámonos así varios
de varios sitios, e a verdad, moi ben. O primer ano moi contentos, moi agradecidos. Vimos de Redondela, de Vigo, de Porriño, de Mos e de por toda esa zona. Somos unha agencia de viaxes que vimos todos os anos e traemos 120 personas. Está moi rico, disculpad a voz antes de nada, pero son moitos días de festa que estamos aquí todos, pero bueno, moi ben, a verdad, moi ben. Cantos días levades de festa? Pois empezamos o miércoles xa. Desde o miércoles de festa? Desde o miércoles, sí, correcto. E aguantando aquí ao pé do cañón? Sí, facemos o que podemos, pero bueno, ao final é a nosa festa e fais un esforzo por estar aquí sempre e bueno, e disfrutar entre todos, a verdad. Bueno, pois aquí seguimos no Verán Verán, que dúbida cabe que a lingua é un dos nosos maiores tesouros e hoxe aquí estou moi ben acompañado, comezando pois por esta personaxe que se chama Salnesiña. Agora imos coñecela en detalle para falar dela e de todo o proxecto que hai detrás de Salnesiña, unha iniciativa para o fomento do galego, da lingua galega entre a rapazada. Temos aquí connosco os impulsores do proxecto, aquí ao meu carón, a miña esquerda, Javier García, mestre de Educación Primaria e ademais o coordinador do equipo de dinamización da lingua galega no Colexio das Covas en Meaño, tamén, como digo, impulsor da coordinadora comarcal dos equipos de dinamización da lingua galega no Salnés. O seu carón temos a Miriam Rúa, mestra de Educación Infantil e coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega no CEIP de Portonovo, aquí en Sanxenxo, e o seu carón a Yolanda Martínez, artista multidisciplinar que foi encargada de darlle vida a Salnesiña. Benvidos os tres, grazas por estar aquí connosco no Verán Verán. A ver, antes de nada, xa presentaba agora aquí a nosa ilustre convidada que ten aquí deitada o carón das copas de Martín Kodax. Quen é Salnesiña? A ver, Salnesiña comeza... Bueno, Salnesiña é un proxecto que iniciamos hai 2 anos, un grupo de mestres da comarca do Salnés, en donde, un poquinho alarmados pola situación de como está a lingua galega nas xeracións máis novas, decidimos, habitualmente os centros educativos temos uns equipos docentes, e hai un equipo docente encargado de impulsar iniciativas a prol da lingua galega, non? Pero dá a sensación de que non chega, entonces decidímonos hai 2 anos a establecer contactos entre os equipos de dinamización da lingua galega na comarca do Salnés. Entón, empezamos o ano pasado fixemos unha pequena iniciativa, e este ano, xa a inicios, alá polo mes de outubro, foi cando surdiu esta idea. Non sei moi ben de onde viñera aquela idea, pero naceu a idea de crear unha ferramenta, algo que nos unira a todos, que nos axudara a que o alumnado, incluso as súas familias, empregaran máis a lingua galega non só nas aulas, sino fora das aulas, porque a situación era un pouco alarmante hoxe. Claro, queríamos preguntar, non, a eles que son profes, non, como é a situación do galego. Xa estamos vendo, non, nos últimos tempos ese alarmante retroceso en canto a falantes, especialmente preocupante, non, esta parte, a parte da rapazada, non? Como vedes, bueno, vos no día a día nos vosos coles, Miriam? Pois vemos que cada vez se fala menos. Pasaba que fai uns anos e que viñan ao mellor algúns pequechos que uso de infantil, pequechos falando en galego, e que se non se fomentaba ou se non se traballaba, ou aínda así a tendencia era que se volveran castelán falantes, pero cada vez veñen menos nenos falando en galego, moi pouquiños. Pero aparte, eu creo que non, que nestes últimos anos, a ver, levo por aquí en Canal Rías Baixas nesta comarca traballando sobre 9 anos casi, máis ou menos, e eu cando empezamos aquí, cando empecé aí 9 anos, íamos o típico a facer repos nos coles, a Meaño fomos moitas veces, por exemplo, que é un cole moi activo, non? E había moitos nenos que ainda falaban en galego, pero ano tras ano vemos como cada vez quedan menos, non? A ver, é unha realidade na que levamos moitos anos percibindo. Faz referencia a Meaño, eu non levo moitos anos en Meaño, levo 3 solo, pero hai profesorado que leva 15. Entón, hai 15 anos a situación era ao revés. Entón, había que facer iniciativas didácticas para que os nenos aprenderan ou usaran mellor a lingua galega, ou a lingua castelá, perdón. Entón, agora mesmo pasa ao revés. De feito, o primeiro ano que nos xuntamos, non sei se lembras, xuntámonos estivamos coa idea de facer unhas enquisas a nivel de colo, de feito fixémolas, para ver que porcentaxe de alumnado falaba galego. Estaban falando de educación infantil e primaria. Había aulas, por exemplo, na miña aula de 20 alumnos, solo 2 son galegofalantes, pero había incluso realidades que había centros educativos en donde casi era un porcentaxe, un 90% do alumnado era castelán falante, cousa que
bueno, pues é necesario revertir esta situación canto antes e por eso nos decidimos unir. Claro, e como é a percepción que teñen os nenos e as nenas do galego? Porque unha cousa é que o falen ou non o falen, pero outra cousa é a percepción que teñen do propio idioma e esa parte negativa que hai, non? Arredor do idioma que supoño que aínda persiste, non? Que aínda é palpable nos coles, ou non? Eu realmente non percibo esa negatividade cara á lingua galega, non existe, de maneira que se ti animas aos nenos a falar galego, eles anímanse tamén a facelo, non teñen esa percepción negativa cara á lingua. Que pasa? Que a sociedade está, todo o mundo que os rodea, vale, as series de televisión, as series, os videoxogos, os libros que consumen, a música que escoitan, todo está en lingua castelá. Entón, despois está, que tamén a parte adulta, bueno, está ese, non sei se é unha realidade na que os maiores, sendo galegofalantes, temos a mala costume de falarlle castelán aos nenos. Sí. Ainda a día de hoxe sigue existindo eso. Son como, non sei, estereotipos que ten a nosa propia lingua que é necesario derrubar. Bueno, pois esta é unha ferramenta máis que intentará ir en ese camiño, a ver se logramos. Sí, adiante, Miriam. Nada, decía máis ou menos o mesmo, que notamos eso, que non é porque non queiran falar en galego, é porque ni sequera ninguén non perciben o galego no seu contexto, no seu entorno. Entón, moitas veces, cando lle falamos nos centros educativos galego, comezan falando galego e mesturan ao principio e logo falan perfectamente galego. E dá igual que sexan estranxeiros, que non perciben a lingua con cariño e con agarimo. Ao principio incluso se confunden, dicen, pero ti por que falas así estrano? O sea, non saben se é outra lingua, se é inglés, un inglés raro, si o que é. O sea, e iso chama a atención, pero enseguida se acostuman. Eu penso como a él que non noto que o consideren como algo negativo. Sabes o que está pasando? Que incluso ahora as escolas e os centros educativos se están convertindo en contextos que son castelanizantes, en donde, por exemplo, eu teño 2 fillos, os meus 2 fillos falan galego e só falan castelán nos seus centros educativos. Claro, e supoño que tamén dentro da comarca do Salnés haberá diferencias, non? Por exemplo, entre concellos, non é o mesmo unha aula en Sanxenxo que quizáis unha aula en Meaño, quizáis unha aula en Ribadumia. Cambia un pouquiño tamén dentro da propia comarca os hábitos do uso do galego ou non? Pode cambiar un pouquiño porque dependendo da zona, se é máis de interior, creo eu, ou non, pois se recibimos máis alumnado estranxeiro e máis cambiante, porque é verdad que tamén moitas veces recibimos alumnado a mediados de curso, sale, e nenos estranxeiros. Entón pode influir un pouquiño eso. Nas enquisas que fixemos ao primeiro ano, chamaba a atención, é verdad que na parte máis de interior, pero claro, todo isto son zonas de costa xa moi habitadas. Sí, o interior dentro da costa. Sí, pode ser que haya un maior número de alumnado galegofalante, pero estamos falando de un maior número, pero dun porcentaxe moi baixo, igual un 10%. Claro. Dentro de unha situación que incluso un 80%, se pode decir, 75-80% do alumnado que hai na comarca do Salnés é castelán falante. Decíaste antes unha cousa moi interesante, non? Que era que todo o que nos rodea, a fin de contas, está en castelán, non? O que, por exemplo, son da xeración Xabarín, que ben fixo, non? Daquela, a televisión, os debuxos e todo o que se facía alrededor do Xabarín Club, aqueles videoclips maravillosos e todo aquilo que aprendimos e que nos quedou aquí metido na cachola, nunca mellor dito. Pero claro, a día de hoxe, os debuxos que claro, a TVG neste caso xa, pois tirón de orellas un poquinho para a TVG. As outras cadeas que emiten programación infantil están en castelán, e tamén a través de YouTube e demais, tamén todo en castelán, música en castelán. Claro, como facemos para combater, non? Contra todo este xigante de contidos que están en castelán? É complicado. Eu sempre digo que partir dos entornos máis pequenos, quer decir, é mellor empezar traballando nunha aula, logo nunha escola, logo nunha comunidade educativa, ou logo en esa pequena sociedade, senón en vez de facer proxectos grandilocuentes. É verdad que o Xabarín Club foi un proxecto moi grande e que tuvo unha repercusión tremenda, porque había todos os debuxos animados, eu que sei, Son Goku e aquelas movidas eran en castelán, e non reproducíamos a maneira de falar. Bueno, pois non sei, eu espero que Salnesiña a nivel comarcal tamén se convirta un pouquiño en eso, porque tamén non deixa de ser, igual que o Xabarín, unha especie de mascota que tamén ten, igual que o Xabarín, pois o seu fin é promover a lingua galega e tal. Tamén é verdad que ten, unhas características moi cercanas así á infancia, igual que o Xabarín. Entón, esperemos que, non sei, pequenas cousas nas escolas, por exemplo, e tamén procesos de unión.
Quer dizer que esta é un proceso de unión porque nos demos conta que facendo proxectos de escola en escola pois non tiñas moita repercusión e ao mellor uníndonos seguramente que teñamos máis forza. Bueno, pois temos a Salnesiña que está aí, bueno, pois descansando aí ao ladiño da súa batea. Contanos un pouquiño, pois para que perfil de nenos ou para que franxas de idade, non? A que falábamos, non? De por exemplo, dos debuxos animados, para que público ou para que grupos de nenos e nenas está pensada esta proposta? Nos estamos traballando, os centros que nos unimos son de infantil e primaria, entón máis ben a mascota vai nese entorno, pero é certo que depende das actividades e das actividades que realicemos despois xa, pois non queremos poñer límites tampouco, porque igual pode chegar a moita máis xente, pero as actividades que faremos van pensadas nesa liña porque é o ambiente no que estamos acostumados a traballar. Tamén é certo que unha vez que rematamos e cando fixemos a presentación que fixemos en Expo Salnés a finais de curso, por exemplo, comigo contactaron 2 centros educativos, 2 IES, 2 institutos, un do Grove e outro da Illa, na que se mostraban interesados en participar, en sumarse. E pode ser que é verdad que Salnesiña ten un perfil máis infantil, pero bueno, tampouco pasaría nada porque non deixa de ser unha ferramenta que aparecerá nos centros en toda a comarca, pois un poquinho para animar, é unha ferramenta máis que temos, ademais de moitas outras que temos, incluso Canal Rías Baixas e moitas outras que aparecen por aí, que son ferramentas que temos e que temos que poñer a disposición da xente para que, bueno, para revertir esta situación que é necesaria. Bueno, Salnesiña acaba de nacer, que ten por diante ou como se desenvolve sobre o terreo nos centros educativos todo o que está detrás de Salnesiña, como se vai desenvolver, non? Ou despregar, digamos, todo o proxecto de Salnesiña. Pois primeiro comezamos presentando a mascota que elaborou a... Agora falaremos con Yolanda, que temos aí expectante. Sí. E despois xa dándolle visibilidade, presentándolle nos centros, e o que fixeron un alumnado é buscar un nome. Entonces, cada centro elexía un nome, hubo centros que orgallaron con votacións e demais, e cada centro elexiu un nome, e logo a ilustradora deses todos nomes elexiu un. Entón, o primeiro que fixemos foi presentala e elexirlle un nome. E agora que xa naceu e que xa temos aquí, pois comezaremos en setembro, outubro, cando comecemos a reunirnos, pois realizando diferentes actividades con ela. Pois actividades de todo tipo. Claro, ahora mismo xa coñecen todo o alumnado de 24 centros da comarca, non están o 100% os centros, pero bueno, esperamos que se vayan unindo, non faltan moitos, Entonces todo o alumnado a coñece, por que? Porque este curso pasado foi o proceso de poñerlle nome. Entonces, claro, todos os nenos lle puxeron un nome, que é verdad que ao final de tantos nomes que se lle puxo, que quedou un. Tivo que elixilo ela. Bueno, había moitos, despois aí Joli que conte a variedade de nomes que existían. Pero bueno, foi un acerto, non? Dende o punto de vista da implicación e da participación de toda a rapazada, xa abrir nun primeiro momento e que sintan o proxecto como seu, non? Claro. Agora hai que darlle presencia. É verdad que en todos os centros este é a mascota grande, pero en todos os centros temos esta, que é a mascota pequena, que forma parte, ao igual que nos centros, todos os centros temos a mascota da biblioteca. Que fan as mascotas nos centros? Aparecen, ofrecen instruccións, ofrecen algún tipo de indicación motivadora, a partir da cal o alumnado e o profesorado e a comunidade educativa, tamén as familias, se vinculan cara a un proxecto, cara a unha liña, bueno, cara a un objetivo final, non? Salnesiña vai estar moi vinculada á lingua, á cultura galega. Entonces, aparecerá nos centros como se definan estas primeiras reunións que temos, xa che digo que levamos 2 anos xuntámonos sempre na Escola de Educación Infantil da Pastora en Cambados, e ali os coordinadores nos xuntamos e cando empezamos a diseñar. Entonces, realmente que sabemos ata agora que vai a aparecer. Vai a aparecer nos centros ofrecendo este tipo de iniciativas, de indicacións á rapazada e ás súas comunidades educativas, e tamén queremos que aparezca fora dos centros. Ese será algunha sorpresiña que habrá que dilucidar ao largo do curso. Estaremos pendentes, por suposto, ademais en Canal Rías Baixas, tamén sempre pendentes deste tipo de iniciativas que se fan aquí, neste caso na comarca do Salnés, ou en calquera das nosas comarcas de referencia. Falábamos de que había unha chea de nomes e que Yolanda, a artista encargada de darlle vida a Salnesiña, que como finalmente se chama, pois fuches ti, non, a responsable de seleccionar o nome. Non sei cantos nomes había na lista final, pero bueno, supoño que foi unha tarefa complicada, non, Yolanda? Sí, yo creo que había como 14, 18, 16 nombres, y cada uno, bueno, mandaban un audio, los niños explicando por qué habían elegido ese nombre,
Y de todos, el que más me gustó fue ese, porque me parecía que pues al final también englobaba mucho en la zona, en la personalidad de la mascota, me parecía que era como la más acertada. A ver, contanos así algún outro nome que tamén estaba chulo, pero bueno, que al final non puido ganar porque non podían gañar todos, claro. Sí, había alguna que se llama, era como un conjunto de palabras, que a mí eso sí, es como un juego de palabras, que a mí eso siempre me encanta, pero es verdad que no quería que fuera algo como muy enrevesado, pero que tampoco fuera como muy obvio, no sé, yo para esas cosas a mí me gusta darle muchas vueltas, y había una que era así algo como Carmexillón o algo así, que era mezcla de Carmen, Mexillón, ese me parecía muy divertido. Luego había otro que era Panchirola o algo así, que era un conjunto de pandereta, no sé qué más, pero bueno, al final me quedé con Salnesiña, pues por eso de que fuera como más nuestro, de toda a comarca, más, ¿no? Sí. Bueno, e Salnesiña, unha vez que xa escolliches o nome, había que crear vida. Contanos que é Salnesiña, quen é Salnesiña, e un poquinho cal foi a inspiración para facer este deseño. Pues bueno, yo decir que yo soy de Madrid, llevo 14 años viviendo aquí, y cuando a mí me propusieron este proyecto decía, wow, o sea que yo tengo que crear una mascota que englobe la lengua gallega, lo que significa Galicia y todo, y me pareció un reto muy grande, pero al mismo tiempo dije, jolín, me resulta fácil porque la energía y el alma, la pasión que los gallegos transmitís por vuestra tierra es como que todo el mundo conoce Galicia, todo el mundo conoce algún gallego, todo el mundo ha veraneado aquí alguna vez, entonces, y esa pasión que tenéis por vuestra tierra es como que la transmitís muy bien. Entonces para mí fue relativamente fácil decir, vale, ok, me voy a poner a ver qué significa para mí Galicia. O sea, lo siento, yo suena una gaita y se me eriza la piel, veo las costas, los paisajes, se incendia un bosque, me duele como si me doliera a mí, o sea, siento esta tierra que es muy mía. Entonces estuve haciendo como una batalla de ideas, expuse en mi cuaderno, que siempre todas mis ideas las vomito ahí en un cuaderno, y me puse a pensar en sus tradiciones, en los paisajes, en el clima, en las músicas, en todo aquello que significa Galicia o en lo que es característico Galicia. Y de ahí fui cogiendo un poquito de todo. Entonces realmente pues la mascota, la cabeza, es una pandereta que tiene 9 ferreñas, las 9 ferreñas significan cada concello de la comarca del Salnés, ¿no? Tiene los mismos colores que el logo, el pelo es una onda de mar, la bufanda que lleva es una ola de viento, tiene hojitas de carballo, donde nace la voz, también en el vídeo que hice contándolo decía, el viento está en la garganta tapando donde nace la voz, el gallego, el idioma. El cuerpo es un mejillón, las botitas que lleva amarillas es un guiño también. Ahí que te están ahí enfocando, perfecto, sí, continúa. Las botitas amarillas son un guiño también, pues ya no solo al mundo marinero, sino a los niños, a las botas catiuscas que llevan en el invierno. Y bueno, pues con todo ello, pues salió esto. Luego los niños, es verdad que alguno me decía, pero es que no tiene boca. Porque acabas de darte cuenta. Es que los niños se fijan mucho. Sí. Entonces, ¿y cómo hizo que no tenía boca? Pues primeramente ni lo pensé. O sea, yo cuando me pongo a dibujar, pues ya te digo, según me voy inspirando. Y luego es verdad que dije, bueno, es que en el momento en el que yo le ponga una boquita, ya va a tener una expresión. Sea un puntito, ya va a parecer que está asustado, esté contento, está contento. Entonces creo que me transmite mucho más o puede llegar a transmitir muchas más emociones según la personalidad, el estado de ánimo de cada niño, como para dejar lugar a imaginación, no sé, de todo. Bueno, xa nos comentabas agora, non? Como os nenos se fixan en todo, que non me fixaban, que non ten boca Salnesiña, pero agora que os ves, non? A toda a rapazada interactuando nos distintos centros con Salnesiña, que está presente aí nos distintos coles, pois ti como artista encargada de darlle vida a Salnesiña, pois como te sentes cando ves aí aos rapaces pois xogando, interactuando con ela? Pues es todo un orgullo, porque les ves además, sobre todo en el cole de Miriam, en el cole de Puerto Novo, que hago muchas cosas con ellos, el cariño que transmiten y la ilusión y ya me preguntaban, y Yoli, ¿cuándo vamos a poder, cuánto tiempo se va a quedar aquí y en qué cole va a estar y dónde se va a quedar definitivamente? O sea, que al final notas que sí que es una herramienta muy potente, que los niños, yo creo que conectas mucho con ellos, que lo valoran mucho y además sobre todo
transmitirles que es algo que ha hecho una persona con sus manos. Hay muchos niños que valoran eso todavía más. O sea que creo que, bueno, yo tengo grandes esperanzas en que sí que vaya a funcionar moi guai, moi positivamente. Moi boa resposta por parte dos coles, tamén boa resposta tamén por parte das administracións, boa resposta tamén por parte da rapazada. Quedamos as familias, un poquinho as familias que, a ver, os profes, que vos contan de se vos dan aí pulos para seguir adiante co proxecto? Eu creo que as familias están na mesma realidad que estamos, como é a parte adulta tamén da educación, que somos nós e tamén eles tamén se dan conta da necesidade de iniciar un cambio, non? Entonces, é verdad que coñecen, ou bueno, por lo menos no noso centro, supoño que en moitos dos centros da comarca o coñecen, o que sí que coñecen é a necesidade que teñen incluso todas as familias de darlle un cambio, é dicir, de que o seu fillo e a súa filla falen máis a lingua galega. Entonces, porque claro, como non somos os coordinadores de normalización lingüística, calquera pequena iniciativa, daste conta que ten participación. Entonces, pois eu creo que esta, que é unha ferramenta maravillosa, pois chegará seguramente a todas as casas da comarca, que é unha cousa que parece unha tontería, pero como unha pequena idea, como unha pequena, digo pequena, a pesar de que levou moito traballo e toda a historia, pero como algo tan pequeno pode chegar a todas as casas e a todos os fogares de nenos, de familias que teñan nenos de entre 3 ou entre 0 e os 12 ou incluso os 16 anos. Entonces, claro, bueno, pues para min é un reto maravilloso, incluso creo que tamén é un nexo que nos motivou incluso a nós, porque en un principio, o primeiro ano, éramos 10-12 persoas que estábamos aí involucradas, este ano xa fomos 22, entonces, viste, mira, unha cousa así, viste, non sei, é algo moi interesante, moi motivador, polo menos. Bueno, e agora que o proceso está en marcha, levades xa 2 anos, non estás contando, Javi, 2 anos con este proxecto en marcha, polo de agora, así a modo, digamos, conclusión, para seguir collendo forza de cara ao futuro, con que vos quedades de todo este proxecto, con que parte alentadora vos quedades de todo este proceso que iniciastes e que despois a rapazada e as familias están detrás? A ver, Miriam. Pois quedámonos coa ilusión que percibimos nas reunións e como aumentou o nivel de profesorado implicado. Ao principio, como ven en Diel, éramos 10, 11, este ano xa chegamos a ser 20 centros. En canto se impulsou a mascota, salimos na prensa, ademais xa hai outros 2 centros, institutos e algunha escola infantil tamén interesada. Entonces, primeiro nesa participación que vemos a nivel, ou esa ilusión a nivel social de querer participar, e logo nas reunións o que se palpa é ilusión. Eu creo que eles tamén o ven, pois ahora podemos facer isto e o outro, porque vimos que os nenos están ilusionados, que o proxecto se levou a cabo e que ten ou está tendo unha repercusión. Entonces, eso ao final tamén nos motiva a nós para decir, wow, o que con unión e uníndonos podemos crear cousas xeniais que poden ter unha repercusión a nivel de linguaxe e da cultura galega. De feito, eu quedome exactamente con eso último que decía, como en esta sociedade que é hiperindividualista e cada vez máis, donde nos refuxiamos cada vez coas nosas propias aplicacións, nosos propios mundos e toda a historia, como ás veces hai que xerar, e creo que é unha responsabilidade que cada persoa debería ter, como xerar procesos de convivencia, de comunidade. Entonces, que pasa? Que esta comunidade, eu creo que ás veces se nos foi das mans, porque iniciamos a comunidade a nivel de cole, e logo, bueno, ahora a nivel comarcal, non? Agora é unha rede social, non? Sí, unha comunidade ampla. Interactuamos entre nós, temos novas ideas, novas canles de comunicación e de enriquecemento profesional. Entón, eu creo que eu co que me quedo é con ese espírito comunitario que debe ser a base a partir da cal se idea un cambio a esta situación. E a partir de setembro, co arranque do novo curso, polo que me comentamos outro día, Javi, cando falábamos na produción da entrevista, tedes a intención de, a partir do curso que ven xa, darlle aí máis potencia e converter a Salnesiña nunha referencia, non? Aparecerá nos coles e aparecerá fora dos coles. Non temos exclusiva, non nos hasta aí podemos leer, sí. Aparecerá. E seguramente ti te darás conta, e moita xente da que nos está vendo tamén se dará conta de que, anda, mira, esta era aquela mascota que fixeron. Bueno, veremos, a ver se hai unha, non sei, unha estatua nunha rotonda ou non, xa veremos. Por aí vamos. Bueno, non quería rematar a entrevista, Yolanda, xa que estás aquí con nos coxe tamén, pois presentándonos a Salnesiña madrileña, nos comentabas que levas xa uns cantos anos, máis dunha década aquí asentada en Galicia, estás aquí asentada en Sanxenxo, un artista
artista multidisciplinar, como decía ao principio, moi activa tamén aquí en Sanxenxo e en toda a nosa contorna. Quería aproveitar para preguntarte un pouquiño polo teu traballo e un pouquiño polos distintos proxectos nos que estás traballando agora. Pues ando en muchas cosas. Realmente me he ido así como adaptando un montón con todas las cosas que han ido pasando a lo largo de estos años, pues ya sea por la pandemia, luego la crisis, que ahora la inteligencia artificial, que eso es lo que ahora mismo me está pues acortando un poquito, pero con mi instinto de supervivencia y de querer aprender y de querer hacer más cosas, pues ahora ando haciendo muchas cosas que realmente es lo que llevo haciendo toda la vida, claro, que es dibujar, hacer vídeos, hacer fotos, que es mi pasión y sobre todo es como el denominador común, que es la creatividad. Claro, que importante o que decía xusto Yolanda, non? Esa inteligencia artificial que é unha grande ameaza para artistas como Yolanda e a min que me sangran os ollos agora que vexo en redes sociais cartéis de diferentes actividades, xa cando son os concellos os que fan cartéis con inteligencia artificial, aínda me sangran máis porque detrás de cartéis, detrás de deseños, de debuxos, de creacións hai artistas, non? E iso é algo que tamén hai que valorar, que é creatividade, que é imaginación e que é talento, non? Que se está perdendo, que está en risco de perderse y puestos de trabajo, a fin de cuentas. Sí, hay un montón, o sea, diseño gráfico, ilustradores, hay un montón de artistas en general, músicos, es que ya yo tengo la esperanza que esto es pues la cresta de la ola, está pegando el petardazo y que en algún momento la gente pues volverá otra vez a decir, no, es que esto ya es todo sota caballo rey, todo igual, yo quiero esencia. Y eso también lo decía cuando hicimos la presentación, que dije, vale, esto a lo mejor sí que lo podría haber hecho la inteligencia artificial, sí, claro, ¿no? Sí, yo sí, la entreno, le digo 4 cosas, pero yo creo que al final se ve por los poros de la piel que ahí hay una parte humana, que eso, pues por suerte, todavía no es capaz de hacerlo la inteligencia artificial, no sé, en un futuro. Pero sí, yo he de decir que también el Concello de Sanxenxo me llama mucho para hacer carteles, de hecho la programación de verán, que presentamos no primeiro programa do aquí do Verán, está diseñado por ti, ¿no? Sí. Bueno, que pues bueno, todavía hay gente que cree en los artistas y que nos llaman para hacer cositas de este tipo. Bueno, pois reivindicando o talento de artistas como Yolanda, reivindicando a figura da nosa ilustre convidada salnesiña e reivindicando o uso do galego entre toda a sociedade, especialmente entre a rapazada, que importante é pois falarlle aos nenos, aos pais, nais, avós e aboas, falarlle aos nenos en galego, porque como dicía ao principio da conversa, é un tesouro que só é noso, porque só nós temos esta lingua e somos só nós os responsables da súa supervivencia. Pois nada, agradecervos que estiverades hoxe aquí connosco no Verán. Imos brindar, temos aquí este exército de copas de Martín Codas, valle pasando por ali Javi, a Yolanda e a Miriam, pois imos brindar, por suposto, por Salnesiña e por todo o traballo a prol da recuperación do galego. Graciñas. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán, marchamos agora ata un enclave ben fermoso, a área recreativa dos Muiños de Lores en Meaño. Ali acaban de celebrar unha nova edición da súa Festa dos Muiños, un evento gastronómico e festivo que reúne a centos de veciños para pasar unha auténtica xornada de convivencia. ¡Viva a Festa dos Muiños! Sabes mejor que nadie que me fallaste. Isto é unha maravilla polo ambiente, polo sitio, pasámoslo moi ben. É o segundo ano que veño, encántame. Espero volver o que ven. O ambiente, a sombra, todo, a comida. Así, en familia, en compañía, todo es una fiesta de convivencia, sobre todo. Un des, para que volvas o ano. Que allá en el otro mundo, en vez de infierno, encuentres gloria. Vin aquí
que esta festa moi contenta porque estou con todos os meus veciños de Padrenda. Torno moi agradable, é unha certa facer aquí unha comida, aparte que nos dá sombra, estamos a fresquiño. Estamos nunha festa que se pasa moi ben, comemos moi ben. Esta festa teño máis de 4 anos vindo a esta festa. É unha festa espectacular. É a cuarta. E mentes poida virei sempre, porque me encanta. Estámoslo pasando en pompa. Estamos comendo moi ben, pasámoslo moi ben. A comida estuvo moi rica. Todo moi ben e moi organizado. Amigos de Verán Verán, benvidos. Un ano máis estamos celebrando a Festa dos Muiños de Lores. Estamos a falar xa da 22 edicións. Edicións e celebracións na que consiste en reunirnos diferentes veciños, diferentes das parroquias de Meaño e celebrar unha comida, sobre todo pulpo e carne ao caldeiro, nesta área incomparable. Oliñar veñen e va, non te vai a rianxeira, que te vas a marear. Veño ca miña familia, bueno, temos tamén veciños aquí do Concello de Meaño, bueno, moi bo ambiente, a verdade. De maravilla, no es la primera vez que vengo, ya vine varias veces y es excelente. É a segunda vez que vimos, a verdade é moi agradable agora en verán, pois poder pasar aquí un día todos en familia, a verdade. Isto é unha maravilla e todos os clientes que veñen por primeira vez repiten sempre. Sempre, sempre, sempre. Estamos aquí na Festa dos Muiños a pasar un día agradable con os amigos e con todos que estamos aquí. Eu traballar non, pero festas unha pasada. Salimos guapas aí ou non? Porque eu quero salir guapa. Con una copa de vino en la mano. A comida estuvo riquísima. Moi boa. A verdade é que unha zampada de pulpo que dá gusto, Empanada, pulpo e agora ven carne ao caldeiro. Empanada de bacalao con pasas, atún, pulpo ou polvo, como queiras, de río, e carne ao caldeiro. O que me gusta desta festa, o pulpo, que está espectacular. Todo está moi ben, empanada, o viño. ¡Viva el vino! Mujeres, rosas que calientan nuestro sol. Despois da comida é o postre, o chupito, que eso non se perdona. Bueno, ainda nos falta o mellor, como sabes. O qué? O baile. E máis? O chupito. Y vivan los 4 puntos cardinales de mi patria. Que vivan los 4 juntos. Agora bailar. Nós, ademais, somos moi bailaríns todos. Esta esquiniña, bueno, hombre. A min chamome bailadeira. E esta tamén é bailadeira, este é o bailadeiro. Temos unha banda que é a banda do Sequío, que é do Jrobe, e vamos a actuar e dedicarlle unha canción a esta xentiña, para que o pase ben. E a toda a miña xente que está aquí, encántanos bailar. Somos os primeiros en salir á pista con Prisma. Gracias, Dani. Dúo Prisma do Grove. Aquí estamos na Festa dos Muiños de Lores para dalo todo esta tarde para toda esta xente que o pase de maravilla. A ver, toca ou non toca? Toca. Pois xa se ve este regalillo que hai aquí. Nunca teño esta suerte, esta vez tocoume este viñiño para aquí, para beber entre todos os compañeiros. A ver, que ganastes? Pois 2 botellas de viño aquí, ves? Todo viño. 3. Alvariño. Tocounos aquí un pexegueiro tamén, aquí viño. Para o ano xa estaremos outra vez aquí. Aparte que xa me tocou a invitación e, bueno... E imos agora coa nosa axenda de eventos. Comezamos aquí en Sanxenxo coa Festa da Ostra.
Unha cita gastronómica que acada a súa 33ª edición e que se vai celebrar, como sempre, en Noalla. Vai ter lugar os días 7, 8 e 9 de agosto a partir das 11 da mañá. Ademais de ostras, nesta proposta tamén poderemos degustar mexillón, sardiñas, churrasco ou empanada, nunhas xornadas amenizadas por distintas propostas musicais. Pois seguimos con música, co Festixeve en Pontevedra. En concreto, no campo de Vilar de Fragoso, na parroquia de Xeve. O festival xa está en marcha, pero vai continuar ao longo de toda esta fin de semana. Este sábado, por exemplo, xornada destacada con de Ninjures e Ortiga. O domingo, xantar popular, actividades para a rapazada e xogos populares. E fin de festa co grupo Curtidoira. Seguimos con música, pero mudamos de rexistro. Festival de Blues e Jazz en Pontevedra. Neste caso, do 3 ao 7 de agosto, na Praza da Ferrería. O festival reúne figuras destacadas do jazz e o blues do panorama internacional nuns concertos que, ademais, son de balde. Entre os convidados, La Yuca, Jazz, Nils Peter Molbaer e Cyril Aimé Quarter. Haberá tamén animación de rúa con Brass Atlantic Street Band. E festas en Exipto, no concello de Boiro. Ali temos en marcha arestora a Romaría de Exipto. Para este sábado temos distintas propostas como sesión vermú con Neverloura, sardiñada ou verbena con charada e platinum. O domingo, mercado ecolóxico a Aira dos Oficios, sesión vermú con tremenda sudada e romaría amenizada por Ar de Loureda e Home Orquestra. Bueno, e o noso seguinte convidado eu creo que aprendeu antes a botar un aturuxo que a falar. Ele é Joel Padín, cantante e pandereteiro. Que tal? Moi boas. Que tal? Moi boas. Benvido ao Veramera. Bueno, xe decía agora na presentación, porque isto do teu coa música ven dende ben pequeniño, non, Joel? Ven dende ben pequeniño, ademais ten unha historia moi curiosa. Mira, eu comecei cando tiña 6 anos. Eu son de Bamio, de Vilagarcía. Sí. Entón, eu cando tiña 6 anos, meus pais dicíame sempre: mira, Joel, tes que deixar de facer o que estás facendo, que basicamente resultaba en comer tortilla e xogar ao fútbol. Tens que facer algo máis útil ca túa vida. Vamos a meterche nunha actividade para cando acabes no colexio e tal, para que fagas algo interesante. Entón dixeron eles, bueno, unha agrupación que hai aquí en Bamio, que agora os rapaces están indo moito, aprendes ali a cantar, a tocar. Eu non quería, ao final obligáronme prácticamente a ir. Pero claro, eu no momento no que descubrín ese mundo de o que distía, turuxos, de pandereteiras, de cantareiros, de gaitas, de baile, xa namorei. Entón, no momento que saí da primeira clase, xa tiñan as ganas inmensas de poder seguir e aprender todo o que puidese. Claro, supoño que daquela, non? Primeiro non querías, eso lle pasaba a moitos nenos, a mí que me decían, non, métete en gaita, nunca quixen, e non sei tocar a gaita, pero claro, unha vez que te meteches neste mundo e viches que efectivamente che gustaba, supoño que despois o vivías sendo neno, non? Como a un xogo, non? Claro, basicamente é un xogo, estás aprendendo unha nova habilidade que pode ser, como dicía antes, non? Pois xogar ao fútbol, pois tocar a gaita, pois tocar a pandeireta, pois eu vou ali a pasalo ben. A todos os rapaces íamos pois a pasalo ben únicamente. Que pasa? Que despois, no momento no que ves que é unha cousa que realmente che aporta e che gusta e que ves que van pasando os anos e van caíndo as outras actividades porque tes outras prioridades como os estudios, pero esa mantense. Bueno, si se mantén, teño ese interés tan grande porque realmente podo facer algo interesante con ela e ten que formar parte da miña vida. Entón, sí que no momento no que me plantei un pouco máis o decir, oye, pois vamos a facer unha cousa un pouquiño máis profesional, que era un rapaz. E foi cando foi todo o tema de Pequenos Fenómenos, con 12 anos e tal, e a partir de aí foi cando, pois, xa falaremos, supoño que despois do tema do disco e así foi o asunto. Claro, porque moita xente darse con decir, pero este vino en unha tele cando era un rapaciño, que segue sendo moi non, porque tes con 21 anos, pero claro, xa hai uns cantos anos que te vimos aí nos platós da televisión participando en distintos programas coa música galega por bandeira, non? Coa pandeireta e coa música galega por bandeira sempre. A verdade é que tive moitas oportunidades, non? De moita xente que me intentaba inculcar ou pasarme a outros estilos de música, como é normal, a ensinarme outra forma de facer música e de disfrutala.
pese a que puiden facer algún acercamento e cantar algunha cousa diferente ou cantas cousas en inglés, ao final sempre volvía ao que me gustaba, que era a música tradicional, e que ahora teño por sorte poder aprendela e ensinarlla a outros rapaces que, como eu, aprenderon nese momento. E que recordas daqueles momentos na tele? Porque claro, tiñas 12 anos, non? Cando participaches na tele, para un neno, non? Ten moita curiosidade, non? Cando, bueno, rapaces tan pequeniños van á tele, pois un pouco como viven, porque claro, é unha cousa divertida, pero tamén é unha cousa que mete supoño moito medo e moitos nervios, non? Sí, a verdade é que eu de nervios sempre o pasei fatal cando era pequeno. Doime moitísimo a espalda, a barriga, porque ao final, aínda que o vexas como un xogo, no momento que ves unhas cámaras, que ves que uns presentadores, que ves un xurado que che vai evaluar o que estás facendo é unha competición con outros rapaces. Entón, claro, un poquinho de nervios había. Pero bueno, eu creo que respecto aos outros rapaces, non, desa idade sempre tiven como un poquinho máis de plomo e sempre puiden xestionar os nervios dunha maneira, pois, un poquinho mellor, ou eso considero que a media, e iso que me permitiu pois poder facer as actuacións que fixen nese concurso, por exemplo, pois tranquilo, sosegado. Entón, foi unha experiencia moi chula que non creo que todos os rapaces teñan que pasar tampouco por ela, ni moito menos. Eu creo que é unha experiencia que si realmente con esa idade xa tes claro, nese momento xa levaba 6 anos tocando, xa tes claro que queres dedicarte a eso, pois aproveita e vaite e perde a vergoña, que é o máis importante. Bueno, os anos foron pasando porque pasan para todo o mundo, pero bueno, que queda daquel rapaz? Como foi medrando musicalmente Joel Padín dende aquel debut televisivo, dende aquelas primeiras actuacións ante o público? Pois a verdade é que o avance que fun tendo, non, respecto á música tradicional sempre residiu en volver aos orixes, pese a que este dicindo que un avance é sempre volver aos orixes, porque é intentar manter e preservar todo o patrimonio cultural tan rico que temos en Galicia e que tan pouco ensinado, a meu parecer, está realmente na vida cotidiana da xente, porque moitas persoas pois van pola rúa, non? Ou viven, por exemplo, en Vilagarcía. Sí. E hai procesións de gaiteiros e de música tradicional. Ainda neste ano 2026 poden ver cunha clase de superioridade respecto a xente que pode tocar música tradicional e cantar. É unha pena, porque é o noso patrimonio, é moita xente que rexeita completamente a música tradicional, a música en galego. Entón, eu agora o que estou a facer é en corpo e en alma e tratar de ensinar a toda a xente que a música tradicional é unha música preciosa, que entra polo oído perfectamente, pero que sí que precisa dun coñecemento previo para entender o contexto, para que tamén a túa mente, que está preconcebida para escoitar que che guste o reggaetón ou outros estilos, sen menosprecialos, pero que sí que requiere dunha preparación, que si na túa familia, por exemplo, non tendes moita tradición, non, de escoitar música en galego tal, pois sí que é máis complicado. Entón o que intento facer cas redes sociais, sobre todo, que despois tamén falaremos un poquinho, pois inculcar e meter a xente xoven por ese carreirín. Bueno, pero certo que cada artista pois vai buscando o seu camiño, tamén o seu estilo. Contanos un pouquiño como concibes ti pois o teu estilo musical, un pouquiño mesturando esa tradición, pero tamén con toques de modernidade, podemos decir, por exemplo, divulgando tamén a través das redes sociais, que logo falaremos. Como é o teu estilo, o teu xeito de entender a música galega? O meu xeito de entender a música galega foi oscilando brevemente, tivo un pequeno percorrido de oscilación. Basicamente, na música tradicional galega o que sempre se buscou foi o repetir o que xa existe para que perdure. Entón, claro, ese formato, esa forma de velo, pois ten un límite que é que non hai creación, non hai nada novo que escoitar, sempre son versións sobre versións, entón aí está un pouco limitado. Entón, claro, agora hai moitos artistas, non, que fan música nova, que ten ese aire tradicional, pero que realmente é da súa autoría. Sí. Entón, eu agora estou indo un poquinho máis por ali, sen perder nunca as cancións tradicionais populares como as que subo ás redes sociais, pero sí que é certo que hai que crear nova música para que dentro de 150 ou 200 anos exista xente que faga o mesmo que fixemos nós.
tamén, que tamén repliquen primeiro para que non se perda, pero que tamén sigan avanzando para que sexa un ciclo que nunca se acabe. E ti xa que levas uns cantos anos nisto da música, supoño que agora estamos a vivir, estarás de acordo nun momento moi bo para a música galega. Temos artistas emerxentes ano tras ano que están saindo novos proxectos. Supoño que efectivamente estamos nun bo momento, que hai que aproveitar este bo momento pois para ir un paso máis alá, non? E conseguir pois efectivamente leválo a eses 200 anos despois para que continúe, non? A nosa música. Exacto, eu vexo que é un fenómeno increíble que aporta tanto á cultura galega e a noso povo, porque ao final é o que dis ti, cada día sai un novo artista que fai música en galego, é unha alegría moi grande, porque o galego, a música tradicional galega agora mesmo está de moda. É unha sorte moi grande, porque ese fenómeno xa o pasou o flamenco, e mirade o impacto tan grande que tivo polo mundo adiante, e agora é o momento da música tradicional galega. E temos todos que poñer o noso empeño en que ese interese perdure na xente que está escoitando agora un poquinho polo fenómeno do boom, non? Pero que perdure, o importante é que perdure. Bueno, xa non comentabas ti antes ese proxecto, ese disco que lanzaches no 2021, chamase Augas Mortas. Contanos un pouquiño, aí veremos a esencia tamén do teu traballo. Que nos imos a topar neste proxecto? Pois este proxecto basicamente forma parte da primeira parte do cambio da música tradicional galega, porque é xusto previo ao boom e a posta en escena internacional da música tradicional. Entón, pois ten varios puntos interesantes para min e para a xente que os coita e que me dá un poquinho de feedback, non? Que se mantén o máximo que se pode a esencia da música tradicional galega, a sencillez. Hai moitas cancións dentro do disco que son simplemente voz e pandeireta. Hai outras que sí que é certo que pois teñen pois un acompañamento de acordeón ou de guitarra ou con batería para facer un poquinho os baixos e tal, pero o que se intentou con este disco era volver aos orixes, porque no mercado non había prácticamente ninguén xoven que fixera música tradicional pura, un pandereteiro que fixese música tradicional pura en sí misma. Entón, estou moi orgulloso dese traballo. Foi unha honra inmensa poder facelo con tan só 15 anos, sí, claro. É unha sorte moi grande e que me aportou moitísima experiencia á hora de poder desenvolver, non? Pois de poder facer esta tarea de escoller entre 80 ou 90 cancións que tiñamos ao principio, ao final quedaron 13 e tal. É unha tarea que ao final o que fase é aprender moitísimo. Ademais estaba moi ben rodeado, o meu entorno apoiou moitísimo o proxecto e foi increíble. Bueno, imos falar agora desa parte das redes sociais onde es moi activo, onde publicas pois a cotío, non? Diferentes vídeos, pois precisamente con esa parte divulgativa da nosa música. Contanos un pouquiño que tipo de contidos estás subindo, a ver. Pois sí, contoche, basicamente en TikTok, Facebook e Instagram é onde teño máis presenza digital, vale? Sí que é certo que fai uns 3 anos subín algún vídeo a algunha red social e tal, e en Facebook sí que iba subindo algún vídeo, pero máis, pois, alargado no tempo, non? Ao final que non o tomaba en serio. Pero no momento que vin que a xente realmente estaba disfrutando do contido, que pedían máis e de que querían poder escoitar esas cancións nas súas casas, porque moitas veces pois escoitas as versións típicas de unha canción popular como a Rianxeira, como a Carolina, e xa estás como aburrido delas, non? Da mítica versión de X grupo, e dis ti, pois quero variar un pouco, e de repente xa eche un rapaz que canta esa canción e ti eres o fillo dun emigrado en Argentina e dis ti, que guai, non? É un rapaz da miña idade que está cantando esta canción. Entón fixen un pouco, por eso, foise dando. Agora son uns 44.000 entre todas as redes, que me parece unha cifra... Unha comunidade moi boa, moi grande. Moi boa, pero moi boa precisamente porque nace da música tradicional galega, e que tamén demostra e pon en valor para todo o mundo que realmente a música galega, como decíamos antes, está de moda, porque senón non habería 44.000 persoas que lle dan ao botón de seguir vendo ese contido. E basicamente fago versións das cancións populares que todos coñecemos, algunha canción que sempre intento meter polo medio, porque claro, se subes cancións populares, a xente coñecea, é máis fácil que chegar a eles, porque pois, comentan ou tal, ou dinche.
pero as cancións que son máis puras, máis descoñecidas, máis complicado que chegue a... Entón, pois vou intercalando para poder ir tamén un pouco educando, non? É dicir, sí, esta canción popular está moi ben, que igual ten 40 ou 50 anos de súa creación, pero tamén che vou ensinar esta canción que igual o autor non está moi claro, é unha canción que é dos Ancares, e tal, recollese foi moitos anos, a ver que tal, non? E vexo que agora funcionan igual de ben os dous tipos de vídeo. A comunidade xa está completamente integrada para poder escoitar os dous estilos de cancións. Entón, nas redes sociais o que fago é divulgar todo ese contido e, ademais, pois dou clases de música tradicional, dou clases de pandeireta e canto de maneira online, que eso tamén é algo que é bastante inédito, porque non vin a ninguén que o fixera. Dixen, pois vexo que todo o mundo está ahora co tema do teletraballo, que va arriba para baixo. Bueno, pois eu tamén vou aplicar o teletraballo como eu, porque quero tamén disfrutar, non, de poder traballar desde onde quera e tamén facer pois música tradicional para xente que igual está en un sitio que non ten acceso, que realmente esa era a base, facer as clases online para que a xente que non ten acceso a unha agrupación que teña ao lado da casa poide aprender igualmente, porque moitos emigrados en Argentina, en Suiza, sí que é certo que hai centros galegos, pero tamén é certo que os centros galegos están nas capitales. E se vives un poquinho aforas, igual non tens esa capacidade. E teño moitos alumnos de Latinoamérica, moitos alumnos de Madrid, de Barcelona, é unha tarefa que me encanta. Agora falamos desas clases que ofrece Joel, pero claro, estamos falando deses contidos en redes sociais. Eu que son seguidor de Joel, eses 40.000, 44.000, podemos dicir, imos ver un exemplo dun dos últimos vídeos que subiu ás súas redes sociais. Río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva, así son os meus amores. Do outro lado do río, ouvin cantar e chorei. Eran os meus amoriños, polos que tanto... Bueno, pois aí te estamos a ver, Joel, Río Verde, que é unha canción que, bueno, a min xa me sona de cando eu era pequeno, porque xogábamos no patio do colexio, bueno, coa goma aquela, e se cantaba, na miña zona se cantaba esta canción, e se fixo moi popular coas tanxugueiras, non hai tanto tempo, e ti, pois, o que decías, non ese tipo de canción un poquinho máis viral ou máis coñecida, podemos dicir, para que conecte tamén aí co público, non? Sí, exactamente, ao final, Tanxugueiras sí que é un grupo que é moi potente e que todo o mundo coñece, pero esas cancións un poquinho máis de raíz, pois igual non son tan coñecidas para o público xeral. Entón dixe, bueno, esta canción que foi grabada precisamente nunha finca familiar que temos en Bamio, e que temos a sorte de que pois ten unha línea de costa moi extensa e ten como un acceso ao que ven sendo o río. Entón, sempre intento pasar a maior parte do tempo ali. Vense xa para crear, para dar as clases, para gravar vídeos. Entón, esa canción de Río Verde que eu escoitaba tanto das Tanxugueiras é a que sempre me sai cantar ali, porque ao final non é porque o río sexa verde, que ás veces co deslumbre do sol e tal pode dar un poquinho de sensación, porque é un poquinho máis río que mar. Pero ao final é a canción que me conecta, unha canción tranquila, que a xente tamén conectou moito, e reflexase tamén nas estadísticas que tivo. Esa é unha sorte moi grande que teño, non? Como dicía antes, o poder traballar e facer o que me gusta dende sitios que me aportan moito máis valor, non? Que ao final non estás pois nunha oficina ou estás nun parque, tes a limitación de que hai xente que se podes, se eres un poquinho non máis vergonzoso, podes dicir, pois hai xente que me está vendo e dá un poquinho máis de reparo, non? Pois aí teño esa sorte de poder facer todo o contido e de poder dar as clases tamén. Oye, que ven que vídeos como este ademais que se poidan ver, pois iso, como hai un galego en cada recuncho do planeta, que se poidan ver estes vídeos, toda a comunidade galega, por exemplo, en Latinoamérica, na Argentina, como comentabas ti, que vídeos como estes, ademais con esa paisaxe de fondo, cheguen tan lonxe, non? Sí, é verdade que é unha pasada. As redes sociais pareceme o invento máis grande a hora de poder compartir e divulgar unha habilidade ou un fenómeno cultural como que está sendo agora a música tradicional galega. Ten un potencial de crecemento para calquer ámbito que se pode aplicar realmente a todos.
que o que non está utilizando agora mesmo as redes sociais para o seu negocio, para divulgar a habilidade que teña, está perdendo unha oportunidade moi grande. Pois unha oportunidade como chegar ben lonxe coa nosa música. Nos comentabas agora que esa finca, ese recunchiño que víamos aí de fondo no vídeo que acabamos de amosar, é, digamos, entre comiñas, a túa oficina, porque ali vas a tocar para ti, a facer os teus ensaios, pero tamén a impartir, non? Que é ben curioso iso, a impartir as túas clases que fas de forma telemática, non? Contanos a ver como é que esa parcela sexa a túa oficina. Pois sí, como te dicía antes, pois a parcela é unha parcela familiar que ninguén estaba utilizando, porque aquí, sobre todo na zona de Vilagarcía, de Bamio concretamente, pois as familias teñen moitísimas parcelas que ao final van pasando os anos e como as leiras xa non se traballan como se facía antes, xa non se planta, xa non se ten posto viño. De feito, esa finca está toda posta tiña posto viño e ainda están os postes. E claro, ao final nace de intentar aproveitar, non, pois, por así dicilo, o patrimonio familiar, porque ao final ese tipo de cousas son un ben que se non coidas crece, chega un momento que non é accesible e que non ten ningún tipo de valor para aproveitar. Entón, a sorte que teño poder dar esas clases aí, que moitos alumnos sorpréndense, non? Porque, por exemplo, outro día vou contar unha anécdota que estaba dando unha clase a unha alumna, non? E claro, era a primeira vez que viña as clases. E claro, a finca está conectada dunha maneira na que hai unha casa perto e pasan veciños, bastante cerca. Entón, claro, pasou un veciño mentras daba clase e el saúda, como sempre me saúda. Chao, Joel, ata logo, chao. E claro, como nunca vira a miña alumna que eu daba clase no exterior, preguntome, pero que estás na calle estás na rúa dando igual clase? Igual pensaba que era un fondo destes que se poñen, claro. ¿no? Igual pensou que era un fondo de IA, sí, non? Sí, que estaba aí co tal. Pero non, a xente sorpréndese, non? E claro, eu saúdo un veciño e que estás na rúa dando a clase ou que? Entón é algo que ten o seu punto positivo moi forte, que estás nunha tranquilidade absoluta e plena. Ademais, é unha zona na que van moitos pescadores, sempre son persoas que teñen o máximo respeto polo medio normalmente, non? Que son persoas como moi tranquilas e que a veces pois tes a oportunidade de que estás ali cantando e de repente pois aparece un pescador que vai a pescar ali moi perto e falades, igual algún pois tócache que é músico, outro que te pode axudar con outra cousa ou cunha tarefa da finca, por exemplo, que é unha sorte moi grande. Claro, e ademais para o teu alumnado que está fora de Galicia, pois tamén é un xeito de achegarse un poquinho máis á terra, poder dar esa clase tan conectado, non? Coa nosa paisaxe, neste caso de Vilagarcía, non? Correcto. Ao final, eu creo que é unha cousa que valoro moitísimo cando están nas clases, non? Que ao final, pois, eu estou de frente á cámara, pero por detrás, pois, ti ves, pois, os árboles, ou depende, porque eu cada vez que vou cambio de zona, tamén teño que dicilo. Non estou sempre no mesmo sitio posto, porque sempre me gusta variar e conectar con outras cousas do entorno. Entón, para os alumnos sempre é unha sorpresa nova, non? A ver que hai de fondo hoxe na clase. Pois un día está a ría, outro día pois estou un poquinho máis metido cara ao interior, porque igual refresca un pouco máis e estou un poquinho máis resguardado. Entón, o asunto é así, como digo sempre, teño moitísima sorte. Mira, nos dicías antes que ti comezaches nunha formación, nunha agrupación aquí no Salnés, precisamente por iso te quería preguntar un poquinho pois por como ves o traballo que se está facendo dende colectivos que están traballando en asociacións, en entidades, un poquinho o traballo que se está facendo nestos momentos pois aquí na zona do Salnés, a zona das Rías Baixas, pois precisamente para rapaces como fuches ti que se meten aí a facer música, a pasalo ben e a divertirse. Como ves o traballo que se está facendo? Pódese facer aínda un pouquiño máis? Eu creo que sempre se pode facer máis. Ese é o que levo sempre por bandeira, non? Sempre se pode facer máis do que se está a facer. Tampouco sería sincero nin obxectivo se dixese que se están facendo as cousas mal. Vale, pero eu estou moi orgulloso da miña zona, estou moi orgulloso da miña terra, estou moi contento da labor que se fai. Hai un montón de variedade de grupos, hai grupos de gaiteiros, hai grupos de pandereteiras. O que non hai é o grupo de pandereteiros. Eso sí que o boto un poquinho en falta. O grupo de pandereteiros, como poden ser os pandereteiros de Cantigas e Garimos, no que estiven fai algúns anos, ese sí que podría botalo un poquinho en falta pola zona de Vilagarcía, unha zona do
do Salnés. E o igual eu non me din conta e agora escriben por aí nos comentarios que hai algún estouno deixando por fora. Que contacten co programa, que así tamén os convidamos e poden vir ao Verán. Claro que sí. Mira, temos aquí a pandeireta que non só está de atrezo do programa, senón que imos rematar esta entrevista pois amosándolle aos nosos espectadores pois algo do teu traballo. Contanos que nos vas a interpretar. Pues vou interpretar Heleniña, que é a canción, por así decirlo, top do disco A Hojas Mortas, é a canción que máis me gusta interpretar, entón, Heleniña. Bueno, pois con Heleniña imos ir rematando este Verán, hoxe aquí na compañía de Joel, así que moitísimas grazas pola túa visita, cando queiras, o Verán é todo teu. Moitísimas gracias. No se puede dormir en la arena, ni se puede dormir en colchón. Ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena de mi corazón. Canta de todos a unha, canta de todos a unha, que o cantare o bailare non é vergonza ningunha. Non é vergonza ningunha, non é vergonza ningunha. Ai la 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 la, ai la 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 la. No se puede dormir en la arena, ni se puede dormir en colchón. Ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena de mi corazón. Canta a ti que te la sona, canta a ti que te la sona, que o cantare o bailare non é vergonza ningunha. Non é vergonza ningunha, non é vergonza ningunha. Ai la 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 la, ai la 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 la. No se puede dormir en la arena, ni se puede dormir en colchón. Ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena de mi corazón. Manuel, Manuelón, Manuel, Manuelón, toca un pouco a pandeireta que me rouba o corazón. Que me rouba o corazón, que me rouba o corazón. Ai la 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 la, ai la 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 la. No se puede dormir en la arena, ni se puede dormir en colchón. Ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena, ay, Elena de mi corazón. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.